Denomínase humidade atmosférica a cantidade en volume de vapor de auga que contén unha masa de aire determinada, como podes ver aquí. Aínda que xa sabes que a auga líquida evapórase dende os mares, ríos, lagos, etc., ou incluso desde a túa ducha, tamén vai ao aire vapor de auga dende as plantas, é o que nos coñecemos como evapotranspiración.